Pois nos, evidentemente, defendemos que a democracia é a maneira lóxica para poder solucionar as distensións e penso que o Estado español, co seu inmobilismo, está cometendo un erro histórico, como están cometendo todas as forzas políticas que nos din que queren que haxa un cambio de réxime e agora, da verdade, cando se pon en marcha un proceso político que abre unha porta para todos e para todas, o que fan pois, é poñerse do lado do inmobilismo. Eu, desde logo, penso que a democracia e as urnas non se poden ilegalizar e que frente a pois, unha situación claramente antidemocrática como a que se está vivindo no Estado español, o que debería de impoñerse pois, é a racionalidade, a lógica e a democracia.